Fin de semana de ledicia no deporte coruñés. O Leyma firmou o seu primeiro ascenso á ACB e o Deportivo regresa á segunda división logo de 4 anos. Os dous equipos foron recibidos esta mañá polo presidente da Xunta. A cidade da Coruña vén de vivir unha fin de semana chea de emocións. O Leyma Coruña proclamouse o venres campeón da LEB Ouro logo de vencer o Melilla a domicilio por 74-80. Unha vitoria que certificou o primeiro posto dos laranxas e por ende o seu ascenso directo á ACB, polo que xogará por primeira vez na máxima categoría do baloncesto español. Unha xesta histórica pola que o equipo adestrado por Diego Epifanio foi recibido esta mañá polo presidente da Xunta, Alfonso Rueda, no Pazo de Raxoi. El año que viene va a haber dos equipos en la máxima categoría del baloncesto. Podían ser tres, pero el deporte es así, pero nos quedamos con dos equipos y uno recién ascendido y llegáis con todas las ganas del mundo después de haber ganado el campeonato y después de habernos hecho vibrar. Le decía al presidente que leí unas declaraciones suyas en el aeropuerto, me decía que era a primera hora de la mañana, diciendo que mandándonos un recado, que era hacía falta el apoyo de las instituciones. Pues quiero deciros que lo vais a tener. Bueno, el máximo responsable de deportes en la Xunta de Galicia es un habitual de vuestros partidos. El secretario xeral do deporte ex baloncestista profesional, por lo tanto, de esto algo sabe, y a mí que me gusta mucho el deporte también, sé la importancia que tiene. Tamén pasou polo Pazo de Raxoi o Deportivo da Coruña, que na tarde de onte confirmou nun Riazor a rebordar que será equipo de segunda división. Os banquiazuis conseguiron este ascenso logo dunha segunda volta para enmarcar e que completaron vencendo por 1-0 ao filial do Barça cun gol de Lucas Pérez. Enhorabuena al míster, enhorabuena a los de amarillo, a los de azul, enhorabuena a todo el equipo y a toda la ciudad de Coruña y a toda Galicia. Yo creo que ayer tiene razón Diego, el vicepresidente, había esa afición alucinante que siempre está allí llenando el estadio, que llama la atención en toda España y fuera de España. Y estaba la ciudad desbordada también, yo se estaba viendo en la tele, pero había muchísimos sitios de Galicia donde estábamos exactamente igual. O Depor tamén foi recibido polo presidente da Deputación, Valentín González Formoso, na súa sede. O fútbol e o baloncesto non foron os únicos protagonistas desta fin de semana, xa que Lugo acolleu o Gran Premio de Galicia do Campeonato do Mundo de Motocross. Desenvolveuse no circuito municipal Jorge Prado, onde Rueda viu como Jorge Prado se fixo coa vitoria e recuperou o liderado.